Moi boas, por fin chegou. Por fin temos Moria para El Señor dos Anillos, el juego de rol. Saiu previamente, lógicamente, para el Anillo Único, pero ao final temos o tan desexado suplemento. Aquel que iba a sair en caixa coa primeira edición del Anillo Único e de Aventuras en la Tierra Media, pero que se viu frustrado pola pérdida de licencia de Incubique. E agora Debir nos trae o suplemento de mans de Free League. Unha mágoa que se perdera a posibilidade de unha caixa, porque imaginade unha caixa chea de mapas despegables de todos os niveis de Moria, non? Aqueles que somos fans da Terra Media e que xogamos muitísimo o MERP, o SDA, le chamamos nós, non sabeis. El Middle Earth Role Playing, ¿no? Lembramos aquel suplemento publicado por Jock, que eu teño, e vos vou ensinar, está aquí. Este era o suplemento de Moria. Moria, la ciudad de los enanos. Era unha diña, como aqueles suplementos que sacaba Iron Clone Enterprise, IC, e que publicaba Jock, que eran, pues, moi prolijos, pues este color era o 23, pode ser, o 323, cando se marcaban cada un. Había un montón deles, e oses hai algúns que valen o seu... Iba a decir o seu peso en ouro, pero non, valía máis ben... vale moito máis. E como aquilo nos chegaba, eran estos planos e un montón de táboas, como tamén era propio do xogo, do sistema MERP, o famosa portada vermella que eu por fin conseguín. Nunca o tive ao principio, porque eu xa tiña os 3 de Rolemaster daquela, e mira, Woses, Asinos do Lamroth, Tarbat, Bri me acordo. Non iba a decir que o teño, pero creo que os extraviei ou regalei no seu día, que era con grapa, lógicamente todo inventado. Bosque Negro, Jinetes de Rohan, Rivendell. El recuerdo que Lorien era... Ai, perdón que non se mira aquí. Lorien era moi cotizado. De feito, agora a topar un están prezos desorbitados. En Wallapop se pode topar moito. Todo isto nos daba pé a moitas historias. A quen non lle gusta unha boa exploración en Moria, verdade? Eu que son de espírito e alma anana na Terra Media, mira aquí, trampas marcaban e todo. O sea, isto era unha pasada. Daquela na que inventar sin ter referencias e ser fiel á historia de Tolkien non era un sacrilexo, verdad? E agora chega Moria, comparade a diferencia de grosor, verdad? Este é o cuarto suplemento de, bueno, aquí pon 6. Gústame que Debir sigue mantendo as nomenclaturas nos manuais. É sexto porque, claro, o primeiro manual e despois está a pantalla. Entón son 6 publicacións, xa. Con lomo redondo, mate, e a clásica maquetación. Mira que fermoso, que pasada. Me ensinade isto, pero un A2, xa non te digo máis, non? Un A2. Ter este plano sería unha pasada. Temos en PDF, quen quera pode imprimirlo, pode, non? O sea que non veades ideas que me poño a facer unha caixa hasta. Introducción, y en las puertas las trompetas sonaban, viajes en la oscuridad, adversarios terribles, las mansiones de los enanos, las montañas de Moria, juego en solitario en la tenebrosa oscuridad, mira, la recuperación de cómo unirse a la búsqueda de Val. Interesante esto. Tu aventurero en solitario. Cuidado que non sabía que había esta parte aquí. Indefendet alfabético, hoja de misión, cartas de aliado y OGL. Vale. Vamos aquí atrás, temos outro.
Aquí temos o GL. E temos, pues mira, aquí temos as... Esas son as cartas, ¿no? De tal que non me acordo. De que ponía, de aliados, puede ser. Sí, carta de aliados y hoja de misión. Índice alfabético, siempre muy interesante. A típica maquetación, no anterior vídeo que subín, o último vídeo que subín de paquetiños, falaba da maquetación que me gustaba co fondo claro e o lateral de Wicked Ones, e este é o estilo igual, a letra está ben clara, moitos... Aquí, claro, non temos unha caixa con moitos planos, pero sí que temos estas disposicións. Xa sabedes a política de PDFs que ten Devir, que os podedes mercar entre Zur RPG, que penso que agora que xa os podedes mercar incluso directamente na súa web. Claro, ter estos planos separados está moi ben a nivel de xogar online. Pero teñen os isométricos de algunhas zonas que está moi ben. E claro, poder ter todo isto separado para poder metelos nun VTT e quitarlle as marcas, porque xa me temo, non virei o PDF aínda en detalle, xa me temo que non terá capas, seguramente. E mirades, Puertas de Durin, a verdade é que é unha pasada. Son 223 páxinas. Así que hai moi boa lectura neste manual. Esta línea ten moita vida, sobre todo por... Entiendo que por Jordi Zamarreño, que seguirá, ¿no? Na traducción, sí, revisión e coordinación de traducciones, Jordi Zamarreño, un clásico no mundo da traducción no rol, xa da época, non sei se en el tema no caso de Moria estaba, a ver, vamos a mirar se aparece. Pues no, Gustavo Díaz y Juan Manuel Díaz estaba aquí, pues mira, era por si se daba cosa de que estaba, pero non era. Como os decía, este o cuarto suplemento, sin contar a pantalla, que bueno, realmente sí que a pantalla ten suplementos, e que realmente sería o quinto. Freelix xa está traballando nun novo suplemento que vai sobre os elfos. Non sei exactamente cal é o ámbito que recorre, pero vamos, que é unha liña que ten moita vida, que se sumamos a todo publicado previamente cun Kubrick, que nos está dando unha base de narrativa dentro de Moria con historias, con subcomplementos, con aventuras tamén, que é importante, que pues, agardo que cada vez máis roleiros volvan a Terra Media. Un detalle que creo que quería deixar pasar, ou por lo menos non sei se é unha apreciación subjetiva, pero vos diredes, que me parece que en cada publicación que se repite en El Señor de los Anillos, a portada é máis fermosa, máis bonita que a que se publica en La Niño Único da segunda edición. Comprobado e se queredes me decides algo nos comentarios. Nada máis, este paquetiño se ben corto porque tampouco ten moita máis que ver sobre o que o propio libro así, porque xa é unha liña continuista, entonces, bueno, pues sigue tendo as calidades que me parecen estupendas de Devir para esta liña, que son as mesmas que ten Freelix, e ademais, pois o seu interior, sabedes, o que ten, me chamou a atención o tema do solitario, le botarei un ollo. E nada, se vos gusta, se sabedes, sempre vos recomendo que o merquedes en Tesoros en la Marca, pero se tedes a vosa tenda habitual, pedid preguntado, se non o teñen que o pidan, que iso tamén está ben, porque algunhas tendas tenden a ter pouca variedade de rol. Nos vemos nas mesas ou se non nas pantallas. Un saúdo.